A Adega Valdés nace no ano 2001, aquí en Vedra. É unha empresa familiar creada por don Manuel Valdés e o seu fillo Manuel. Son dúas persoas que levan moitos anos no mundo da viticultura, son viticultores desde hai 40-50 anos, posúen uns viñedos aquí nesta zona e chegado o momento pois deciden elaborar o seu viño e sacar o seu produto ao mercado. E por iso pois se crea esta adega no ano 2001. Formar parte de Galicia Calidade pois significa para nós poder ofrecer un produto diferenciador aos nosos clientes, un produto avalado por un selo de garantía que cumple con uns parámetros que son auditados periódicamente e que o consumidor pois pode saber que este produto ten unha calidade superior.